Gustavo Garrido, licenciado en Farmacia, foi director xerente da Fundación Carlos Casares e actualmente é o secretario. Ten publicadas numerosas obras sobre a figura de autor que este ano é homenaxeado no Día das Letras Galegas e tamén de conferencias por todo o territorio galego. Bos días. Hola, bos días. Vostede foi amigo e achegado de Carlos Casares. Onde se coñeceron? Sí, eu coñecín a Carlos Casares no ano 83, quizá no 84. En Santiago de Compostela, nun pub que había, que era o Tamboura, que estaba na rúa Señor Pardiñas, polo número 20, que ahora non existe. E foi porque lle levaban os libros de Almeida Faría, un escritor portugués, que logo fixo amigo dele, tiña que falar con ele para darle un recado, e entón, como vin ali, xa o abordei e tal, e a partir de ali, xa quedamos en contacto. Como era Carlos Casares cando estaba con os amigos? Que lle gustaba compartir con vos? Bueno, ele era unha persona moi vivaz, moi gozador, disfrutaba os amigos, da vida, da comida, e logo gustaballe moito conversar. E logo tamén tiña unha palabra sempre para cando te notaba así que estabas a mellor, o que sei, preocupado, tal, sempre tiña unha palabra amable, era unha persoa sumamente educada, moi correcta e moi alegre. Sempre nas sobremesas, cando salíamos da revista Grial e íbamos a cear e tal, eran moi divertidas porque, era moi divertido. Vostede participou nas famosas tertulias de Nigrán e Baiona, nas que participou tamén Gonzalo Torrente Ballester. Como se coñeceron? Bueno, as tertulias de Baiona e Nigrán comenzaron bastante antes. Eu me incorporei a partir do 80, non do 83, quizá un ano antes, porque se deu a casualidade de que a mí levou unha tertulia Miguel Viqueira, que era un rapaz pouco maior que a min, pero que coincidíamos en agosto. Entón, en agosto Casares estaba en Suecia. Entón, eu, cando pasou un ano en que oía falar de Casares, non o coñecía, pero creí que estaba noutra tertulia. E logo, despois, cando falei con ele, o ano seguinte, resulta que tamén estaba na mesma tertulia, pero un mes antes. Entón, esas tertulias estaban formadas por un núcleo que era Torrente, Casares, Manuel Prego de Oliver, pintor de Ourense, e Miguel Viqueira. Logo había xente máis ou menos asidua, amigos de ambos, xente que estaba veraneando, que pasaba por ali, e logo, a muller de Torrente, os fillos, sempre había un montón de xente por ali. Carlos Casares, en varios artigos da Marxe, referiuse a estas tertulias. Cando don Gonzalo estaba doente, Carlos acudía á súa casa, na Ramallosa, para compartir momentos con ele. De que se falaba nestas tertulias? Sí, non é que Gonzalo Torrente Ballester estuvese doente sempre, ao contrario, era un home que tiña dentro da súa mala saúde, era unha saúde de ferro, unha mala de ferro, pero el normalmente ia en taxi ou Carlos Casares o recollía no coche e o levaba a Baiona. Os luns non podíamos pasar porque había un mercado, entón había demasiada xente por ali, demasiado coche, entón quedábamos en Ramallosa, en Nigrán. Entón, por eso había esa duplicidade de tertulias con Torrente. Dos días que estaba mal ou acatarrado ou que non tiña así moita ganas de sair, pois non é que se fixese a tertulia na casa, é que Casares subía a casa e tal, me iba despois de comer ou pola mañá, nos íbamos Miguel e eu pola tarde, despois da siesta del, íbamos a tomar algo por ali para facer un pouco de compañía e a tertulia seguía por ali. Do que falábamos? Pois mira, nas tertulias de Baiona e Ramallosa se falaba de cousas pouco importantes, pero normalmente alegres, divertidas, se falaba de libros, se falaba de recordos, se falaba de viaxes, películas, algún cotilleo literario, pero realmente eran cousas moi divertidas e sempre saltabas dunha cousa a outra. Entón, cada vez que se incorporaba alguén que chegaba a media hora, aos 10 minutos, sempre había xa unha novedade. Entón, empezaba outra vez a diversión. Cando faleceu Carlos Casares, que proxectos tiña en mente? Iso é difícil de decir, porque, mira, por exemplo, ele entregou unha novela uns días antes, a novela que despois se publicou póstumamente, O Sol do Verán.
Normalmente, cando un escritor entrega unha novela, queda nunha temporada así como coa cabeza lixeira, é dicir, non se pon a pensar nada porque rematar unha novela, como decía Casares, é un esforzo tremendo, entón quedas liberado cando entregas o exemplar xa correxido e logo estás nunha temporada así. Eu creo que estaba nesa temporada, o cual non quere decir que non tivese notas tomadas, pero tempo atrás, mentras estaba con esa novela, porque era unha cousa que a veces facía. Pero no arquivo persoal de Carlos Casares non atopamos ou non identificamos esas notas. Non creo que haxa máis que notas, pouco elaborar, tendo en conta como el traballaba. Pero pensando que el nesa época realmente el estaba no Consello, ainda lle quedaban 2 anos máis de mandato, é dicir, que eu creo que estaba preocupado, a súa implicación era co Consello da Cultura Galega, porque na Dirección Xeral de Galaxia xa tiña sentado a Damián Villalaín, que levaba un pouco a faceta de edición. Entón, el se dedicaba un pouco máis a isto, tamén a Real Academia, e todas as cousas que lle pedían. Pero o único dato que te podo contar que é curioso é que atopamos entre a súa documentación recente a morte unhas listas de bibliografía de Stevenson, de A Illa do Tesouro e tal. Posiblemente sería mellor para traducción, seguramente con un criterio editorial. Estaba un pouco embarcado nese tema das traduccións. E algo que nos sorprendeu tamén de Carlos Casares era que nos últimos anos andaba interesado pola ciencia. Que nos pode dicir isto? Bueno, pois sí, aí te podo contar porque precisamente, vamos a ver, hai unha marxe do ano 89 en que el di que cambiou a paixón pola lectura das novelas pola paixón pola lectura da divulgación científica. E además di que non é nese ano, dice, hai anos que xa pasou eso, dice que disfruto tanto, gozo tanto lendo divulgación científica como antes de novo cando leía aos grandes mestres do século XIX. Estamos falando do 89. Outra cousa é a miña presencia no Consello de Redacción de Grial. Eu son farmacéutico, traballei na industria, nesa época estaba traballando na industria farmacéutica, por lo tanto non teño formación literaria ninguna, sin embargo me incluínme no ano 89, no novo Consello de Redacción da segunda etapa da revista Grial. Iso quere dicir algo porque a mí o que me pedía era cousas relacionadas coa divulgación científica e historia da ciencia. Iso xa te di algo de que ele estaba moi interesado. Despois, se pode seguir na marxe, no ano 90, no 93, no 95, no 99, casi todos os anos sempre fala de algo de ciencia, de xenética, de bioloxía molecular, de física. O que lle estimulaba moito da ciencia era a mecánica cuántica e a bioloxía molecular. E aparte sabía moito, porque leía moito sobre eso. E se pode rastrear bastante ben. Podenos contar alguna anécdota que compartise con Carlos Casares? Sí. Bueno, eu xa contei unha vez, escribín, que é moi simpática porque implica tamén a Torrente. Cando facíamos a tertulia nos anos 90, principios dos 90, Torrente xa sabes que andaba con dificultade, con bastón, porque veía pouco. Nós o que facíamos era, a hora de ir a comer en agosto, pois Casares salía un pouco antes, iba polo coche, o aparcaba na beira rúa do Café Monterrey, en Bayona. Nese momento nos baixábamos, Miguel axudaba a baixar as escaleiras, pois estábamos no piso primeiro, a Torrente con cuidado. Eu adiantábame para un pouco abrir o camiño, e abrir a porta. Cando estábamos xa na rúa, pois eu me dirixía ao coche, abría a porta, entón estaba pendiente de que Torrente non metese o pé entre o zócalo e o coche. E Miguel o levaba do brazo. E entonces, claro, eso demoraba. E a xente se paraba, aos dous sitios había unha especie de dúas filas que quedaban así. E un día había unhas señoras ali e cando estábamos xa a punto de meter a Torrente, di unha señora a súa amiga, mira, ese es Torrente Ballester, el de los gozos y las ondas. Aquel, el chofer, y estos los guardaespaldas.
E como lle gustaba lembrar a este amigo ao que se lle rende homenaxe? Bueno, como era, non sei, decir, aínda cando fallece unha persona normalmente a recordas como era na mellor situación. Pois era un home alegre, era un home vital, e, bueno, era un escritor por gusto, tamén era un editor e un dinamizador cultural e un normalizador cultural por compromiso co país, na defensa da lingua, na defensa da cultura, e logo era un home amable, e cariñoso e moi divertido. Pois moitas gracias por estar aquí. A ti.